estamos aquí porque me despediron por facer uso dos meus dereitos sindicais. Me despediron porque, segundo eles, fixen un uso irregular das horas destinadas á negociación, cando a propia lei, a Lei Orgánica de Liberdade Sindical, di que todo enlace ou traballador afectado polo convenio e que é negociador ten dereito a un uso das horas do que el considere. Eles nunca contaron conmigo, o que pasa que eles, eu son unha persona moi reivindicativa e non lles intereso, sí. Entón dixeron, bueno, pois nos vamos a quitar a este do medio. Entón, bueno, aquí estamos. Chegamos ao SMAC, eles ofrecían pasta, eu non estou aquí por pasta, estou aquí por dignidade, é porque son enlace sindical e me debo estas cousas. E vamos a pelear pola readmisión. O meu despido foi un despido por motivos sindicais, non por reaxuste. Hai que pensar que a ITV é un monopolio, non o único, pero o monopolio máis importante que hai en Galicia. Todas as ITVs de Galicia pertenecen á mesma empresa. Todos os coches de galegos, non galegos que estean aquí, teñen que pasar nas ITVs galegas. Se nos enfadamos con calquera estación e decimos que vamos a outra, dá igual. O que gana é sempre o mismo. Co cual, motivos económicos, tendo a concesión hasta 2025, non son. Son motivos puramente sindicais, son unha persona moi molesta, moi reivindicativa, e se entro, penso seguir sendo. É dicir, non vou a deixar de ejercer como delegado sindical e como reivindicativo. Eu estou moi orgulloso do que fixen, moi orgulloso de pertenecer a este sindicato, e moito ánimo, e moita loita, compañeros.